Estamos cun gran equipo, cun partido unido, cunha base social ampla e cunhas ganas inmensas de facer as cousas ben. Desde aquí, comprométome a liderar este proxecto con humildade, pero tamén con firmeza. A miña porta estará sempre aberta. Quero ser un presidente que escoita, que consulta, que dialoga, pero que tamén actúa, que toma decisións e que dá a cara. Non estamos aquí polo poder nin polos cargos. Eso está claro. Estamos aquí para transformar, para mellorar, para servir. Ese será o noso norte. O benestar da nosa veciñanza, o progreso da nosa vila, o orgullo de ser da rúa. Quero rematar este discurso, porque senón depois Luís vai me pegar con toda a razón. Cunha mensaxe de esperanza. Porque a pesar das dificultades, creo na política. Ainda que, como vedes, a política, sobre todo a nivel nacional, hoxe está dando noxo. Creo na súa capacidade de cambiar realidades. Creo nas persoas. E creo profundamente nesta nosa terra. Non é tempo de lamentación, senón de acción. Non é tempo de división, senón de sumar. E por iso, desde hoxe, invito-vos a todos a construir xuntos un novo tempo para a rúa. Un tempo de ilusión, de traballo, de diálogo e de resultados. E fago convencido que o Partido Popular será o motor dese cambio, porque temos equipo, temos ideas e, sobre todo, temos corazón. Un corazón que late ao ritmo da nosa xente, das nosas parroquias, dos nosos negocios e dos nosos sonhos. Moitas grazas polo voso apoio, pola vosa confianza e polo voso compromiso. Viva a Rúa, viva Ourense, viva Galicia.